Fin de semana difícil para os equipos do Barbanza na terceira federación, cun Boiro superado polos Somozas e un Noias sen opcións ante o Gran Peña. No municipal de Barreiro, o Noia caeu con contundencia ante o Gran Peña, que se impuxo por 5-0. O encontro quedou prácticamente resolto na primeira metade, a que os vigueses chegaron cun claro 4-0 no marcador tras os tantos de Rubio, Marcos Fontán, Toni Armada e Coira, este último desde o punto de penalti. Xa na segunda parte, Ahmed puxo a guinda final pechando o marcador. A pesar da dura derrota, o Noias segue a só un punto de saír dos postos de descenso. Tampouco tivo mellor sorte o Boiro, que perdeu por 0-3 fronte aos Somozas. O conxunto visitante adiantouse xa no primeiro minuto de xogo cun gol de Aldán Naval, e o partido sentenciouse antes do descanso con 2 tantos máis nos últimos intres da primeira metade. Xa na segunda metade, o Boiro resistiu e evitou encaixar máis goles, pero non foi quen de recortar distancias. Con este resultado, os boirenses baixan do terceiro ao quinto posto, con 28 puntos, aínda dentro da zona alta da clasificación. Resultados adversos para os representantes do Barbanza, que xa pensan na próxima xornada para recuperar sensacións e puntos.